A ama de casa converte o fogar nun doce remanso de felicidad. Traballa na sombra e sen descansar, porque o que lle importa son só os demais. O home da casa retorna ao fogar, rendido e cansado de gañar o pan. Precisa repouso, silencio e paz, e todo o que pida nunca está de máis. E chega o domingo, o doce fogar, almorzo na cama e copas no bar, comida na mesa e logo a roncar, os homes ao fútbol e ela a fregar. Ai, oh, ai mandamos con esas. Cámbiame de copla xa, escoita. Pero ti que pensas que vou aturar todos los caprichos de don Folgazán? Lava a camisa, pasa os pantalóns e ollo con queimarme o meu camisón. E ollo con queimarme o meu camisón. Pero ti que pensas que vou aturar todos os caprichos de don Nuballán? Vai facer a compra, prepara o xantar, e ollo non te pases botándolle sal. E ollo non te pases botándolle sal. Pero ti que pensas que vou aturar todos os caprichos de don Lacazán? Vai facer as camas e barre o chan, pásalle un paniño a cada cristal, pásalle un paniño a cada cristal. Home, isto é outra cousa. Hai que poñelos ao rego, que senón despois non collen andadura. Dalle pa diante. Pero ti que pensas que vou aturar todos os caprichos de don Baleigán? Vai buscar os nenos e cambia os pañais, cómpralle esa roupa e pon o dedal, cómpralle esa roupa e pon o dedal. Pero ti que pensas que vou aturar todos os caprichos de don Paduán? Ponme boa cara, que feo que estás, vamos para a cama que quero xogar, vamos para a cama que quero xogar. Ei, agora bótalle outra pros modernos, pros progres. Ja! E a todos eses listos e intelectuais que van de modernos e de liberais, e ao chegar a casa fan como as demais. Xa verás que pronto os poñemos a andar, xa verás que pronto os poñemos a andar, xa verás que pronto os poñemos a andar.